La Alianza por un Mundo Rural Galego Vivo, integrada por las asociaciones ADEGA, Fruga, Organc y el sindicato CIGA, denunció esta mañana que los recortes acometidos por la Consellería de Educación para este curso dejan a 4.000 familias de Galicia sin plaza. O ensino está a ser desmantelado a pasos axigantados. Este curso comeza con 1.000 profesores menos nas aulas, 200 deles en unidades de infantil e primaria. A elo tamén hai que engadir que todo o programa de preescolar na casa, que daba servizo a 4.000 familias do rural, tamén está desmantelado. E isto faise, pois, a pesar de que o número de alumnos en Galiza, pois, pasa de 198.000 a máis de 200.000, a 201.363 alumnos. E aínda así, pois, se están recortando 1.000 profesores. Entrando no caso de Ourense, pois sabemos por noticia recente que a Consellería, improvisando, acaba de eliminar e anunciar o peche de tres colexios a tan só 3 días de iniciarse o curso escolar. En el caso de Ourense se reducen 200 plazas de profesores y tres centros escolares, aunque curiosamente la Consellería, a 3 días del inicio del curso, todavía no ha dicho cuáles. Nos sospeitamos que son os colexios de Larouco, Gomesende e Baltar. E a improvisación da Consellería é absoluta, anunciar, pois, este peche a tan só 3 días de iniciarse o curso escolar. E o fai a vez que asina novos concertos educativos, pois, por exemplo, co Colexio Guillerme Brown, cos Salesianos, con Miraflores ou co Centro Ilustre Mestre. Está moi claro que o trasvase aquí o que entra é polo que sale. Os cartos que se están dedicando, pois, a ensino no rural, a ensino público de calidade, pois se levan a concertos educativos.